Pois eu son Carolina Lodeiro, son socia directora de Guaina Consultora. Guaina é unha aposta polo emprendemento de hai xa 10 anos que actualmente está orientada a traballar temas de consultoría e formación no eido social. Sobre todo investigación social é unha área fundamental e a promoción da igualdade real de mulleres e homens. A verdade, o primeiro a destacar é o recuperar esos espazos de encontro presencial despois de 2 anos de pandemia. Poder compartir e crear de forma conxunta e colaborativa os proxectos e as iniciativas emprendedoras pareceme fundamental. E logo, por suposto, a temática. Nos en Guaina traballamos na promoción da igualdade de xénero, proxectos e iniciativas que fomenten o xurdimento de iniciativas emprendedoras femininas no ámbito da ciencia parecenos fundamental. Unha cousa a destacar é, normalmente unimos ou vinculamos ciencia coas ciencias máis puras, non? Algo interesante desta iniciativa, cando me presentaron, é que tamén trataban a mediado posible de incluir as ciencias sociais, non tanto por promocionar máis presencia de mulleres, non? Que obviamente é un sector bastante máis feminizado, pero sí a incorporación de un enfoque de xénero de xeito transversal en todo o que é a investigación e os proxectos emprendedores en ciencias sociais.